Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Bo día, clementinos e clementinas. Hoxe os nenos e as nenas de cuarto de primaria imos falar dos premios Nobel de Medicina ou Fisioloxía. Este galardón inclúe dúas áreas que van lixeiramente unidas: medicina, recoñecendo avances e descubrimentos relacionados coa saúde humana; fisioloxía, recoñecendo avances no campo da investigación sobre o funcionamento do organismo humano. Este premio non só recoñece os logros científicos, senón que tamén destaca a importancia de seguir avanzando na investigación científica para mellorar a calidade da vida das persoas. Hai moitos anos, cando alguén se facía unha ferida grave, podía ser moi perigoso. Non existían os antibióticos e morían moitas persoas por infeccións. Gustaríanos que coñeceres a historia de un impresionante científico. Vaino contar Manuela Vero. Adiante, Manuela! Neste tempo vivía un científico chamado Alexander Fleming. Este persoeiro traballaba nun laboratorio estudiando bacterias, que son microbios tan pequeniños que non podemos velos sen un microscopio. Un día, Fleming marchou de vacacións, pero antes de irse, deixou no laboratorio unhas placas onde estaban medrando unhas bacterias. Cando voltou, notou algo extraño. Unha das placas medrara un mozo, como os que lle sae o pan cando se pon vello. Ben, pois ao redor dese mozo non había bacterias. As bacterias desapareceran. Fleming, en vez de tirar a placa, fíxose unha pregunta: por que este mozo está matando as bacterias? E aí empezou todo. Fleming acababa de descubrir a penicilina, unha sustancia capaz de matar bacterias perigosas. Co tempo, outros científicos lograron producila en grandes cantidades e converteuse no primer gran antibiótico do mundo. A partir deste momento, gracias á penicilina, xa se podían curar infeccións que antes eran incurables, salvándose así millóns e millóns de vidas. Por este descubrimento, Fleming recibiu o Premio Nobel de Medicina en 1945. Emil Adolf von Behring gañou o premio no ano 1901 porque desenrolou unha terapia con suero contra a difteria, unha enfermidade moi peligrosa que afectaba sobre todo aos nenos e as nenas. Naqueles tempos, a difteria causaba moitas mortes e con este tratamento puideron salvarse moitas vidas. Que impresionante este mundo, non credes? Sabías que hubo un español que axudou a descubrir como funcionaba o cerebro? Foi un científico moi importante chamado Santiago Ramón y Cajal. E como non, tamén recibiu o galardón no ano 1906 porque descubriu que o cerebro está formado por células individuais. Estas células comunícanse entre sí e que o sistema nervioso ten unha organización. Fai 100 anos os científicos non sabían moi ben como estaba organizado o cerebro. Algúns pensaban que era como unha masa continua, pero Cajal tiña unha idea diferente. Ramón y Cajal observaba o cerebro cun microscopio e debuxaba o que vía. Si, ademais de científico, era moi bo debuxante. E descubriu algo increíble. O cerebro non é unha masa, está formado por millóns de células pequenas chamadas neuronas. Grazas a él, hoxe entendemos como pensamos, sentimos e aprendemos.
Compañeiros e compañeiras, agora propoñémosvos un xogo. Tocade a vosa cabeza e pensade durante uns segundos na vosa comida favorita. Todo eso que acabades de facer pasa gracias a millóns de neuronas que están traballando sen parar. Non é estupendo? Outro científico español que recibiu o Premio Nobel foi Severo Ochoa. Este home sentía moitísima curiosidade por como funcionaba o corpo humano. Dende pequeno gustáballe aprender a facer preguntas. Co tempo converteuse en médico e investigador. Grazas ao seu traballo, hoxe entendemos mellor como medramos e como se transmite a información no noso corpo. A primeira muller en gañar o Nobel de Medicina foi Gerty Cori, no ano 1947, por descubrir como o corpo transforma o azucre en enerxía. Recibiu este galardón 46 anos despois da creación deste premio. Isto demostra que a ciencia necesitaba recoñecer ás mulleres. Non credes? Outras investigadoras gañaron tamén este premio, como por exemplo Linda Bach, que foi quen de explicar como funciona o sentido do olfato, gañando o premio no ano 2004. Sabedes que a italiana Rita Levi-Montalcini segueu investigando ata os 100 anos de idade? Así que xa sabedes, amigos, a ciencia tampouco ten idade. Esta muller axudou a comprender como funciona o sistema nervioso, polo que, grazas a este descubrimento, os científicos entenden mellor enfermedades como Alzheimer ou lesións no cerebro. Esta investigación foi, sen dúbida, unha pioneira mostrando que as mulleres tamén poden cambiar o mundo da ciencia. Todos estes científicos e científicas tiñan algo en común, a curiosidade. A ciencia comeza cunha pregunta. Equivocarse tamén forma parte da aprendizaxe. Ás veces, os erros levan a grandes descubrimentos. Científicos como Fleming, Cajal ou Levi-Montalcini empezando sendo nenos curiosos, porque gracias aos seus erros foron quen de cambiar o mundo. E así chegamos ao final do capítulo de hoxe. Moitas grazas por escoitarnos. Ata o vindeiro episodio da nosa serie, o Nobel do Mes, aquí en Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.